Moi bons días, aquí estamos, Lois, Pablo, Gael, Agustín e Rubén. Hoxe en O Rural tampouco vai tan mal, imos falar de como Galicia pode deixar de ser a reserva de materias primas de España para converterse nun motor industrial propio e tamén para Europa. Aquí comeza o voso podcast favorito. Así é, Lois. O erro histórico foi pensar que o rural só serve para extraer, sacar leite, madeira, enerxía. O futuro de Galicia está en transformar todo iso aquí. Se o valor engadido queda no concello, o mozo non ten que marchar á cidade a buscar un soldo de industria, porque a industria xa está na súa aldea. Pero antes de seguir coa industria, hai un elefante na habitación do que non falamos o suficiente. O baleiro democrático. Rubén, ti que o ves de preto, como afecta isto no día a día? A despoboación non é só que haxa menos xente, é que se rompe o tecido social. Cando pecha a escola ou o último bar, o pobo perde a súa alma. O éxodo rural é unha ferida que sanga talento. Rapaces que estudan co esforzo das súas familias e que logo teñen que levar todo ese coñecemento a Madrid ou a Alemanha, porque aquí non teñen onde caer mortos. É un círculo vicioso. Sen xente non hai servizos, e sen servizos a xente non queda. E o peor é a soidade dos que quedan. Nalgún concello, o veciño máis novo ten 65 anos. Se non hai relevo, quen vai coidar as fincas? Quen vai manter as mouteiras? Un rural sen xente nova e un rural que se converte en selva é aí é onde veñen os problemas graves de incendios que comentábamos antes. Exacto, Agustín. A despoboación é o combustible dos lumes. Unha Galicia baleira é unha Galicia vulnerable. Por iso, crear industria na aldea non é só por cartos, é por seguridade e por supervivencia. Precisamos que o orgullo de ser aldea veña acompañado con vivendas en condicións de seguridade de ter traballo. O problema é que moitas veces a administración trata o rural como se fose un museo. Haberá que promover a industria no noso rural. Por exemplo, apostar pola gandaría extensiva promovendo denominacións de orixe de carnes ou agricultura con moita produción para a nosa proximidade con produtos ecolóxicos. Tamén teremos que darlle un valor ao noso turismo, unha rede de casas rurais paradores que podan facer que os turistas descansen no noso medio e dedicarse a facer rutas de senderismo, ciclismo pola montaña ou coñecer lugares máxicos que están no noso rural e perdidos pola nosa natureza, porque Galicia é un gran destino turístico que teremos que aproveitar. Ademais, Galicia pode ser o laboratorio verde de Europa. O que fagamos aquí coa xestión forestal para fixar a poboación pode exportarse a todo o arco atlántico. Europa ten que entender que o rural non é o parque de atraccións para os de cidade o fin de semana. É o lugar onde se produce o oxígeno e a comida. Grazas a todos. Queda claro, para vencer a despoboación non só chegan os discursos. Fan falta políticas, industria, menos burocracia e un traballo digno para os mozos. E tamén ter un respecto pola nosa terra. Porque se coidamos o noso rural e apostamos por el, teremos un lugar perfecto para explotar. Ata o vindeiro podcast e espero que vos gustase, porque probablemente a próxima vez que escoitedes falar disto será nunha exposición nosa en Bruselas, porque estes temas non hai ninguén que volos traia. Adeus e vémonos no seguinte.